Pechamos o capítulo do Parrulo falando de diñeiro. Escoitábamos a Mario Cabo falar de que os xogadores tiñan pagos atrasados e que van cobrar porque vai entrar un diñeiro cal o do Concello de Ferrol. Asinatura do convenio entre o Concello e o Parrulo, 29.000 euros ás arcas do clube ferrolán que, sen dúbida, sentarán moi ben para ir axustando os pagos. Ningún clube da cidade ten unha situación doada se miramos os números, as cifras, o apartado económico. E o Parrulo non é unha excepción. Hai retrasos nos pagos a un plantel que demostrou que non xoga por diñeiro. O presidente pon do seu bolsillo e todos arriman o ombreiro cando toca. Por iso a confirmación dun ingreso é recibida cos brazos abertos. O pasado venres, no pabillón da Malata, se rubricaba o convenio de colaboración entre o Concello de Ferrol e o clube, que achega 29.000 euros para as arcas parrulas. Un diñeiro que, como lógico, ten un destino claro e inmediato entre salarios e viaxes. Pero tampouco hai que esquecer o traballo máis aló do primeiro equipo, e que os rapaces da canteira son outros dos fixos agora de dar alegrías ao Parrulo e ao deporte da cidade. Non hai tempada onde unha das súas escadras non teña un éxito notable a nivel galego ou a nivel nacional. Este curso 2012-2013 non é unha excepción. O equipo Canalones Leonardo conseguiu esta fin de semana proclamarse campeón autonómico en categoría alevín. Os ferroláns demostraron o seu bo facer na cita disputada no pabillón de Santa Isabel, en Santiago de Compostela. Alí estaban os campeóns provinciais. En semifinais superaron o Azcar de Lugo por 4-1 e na gran final fixeron o mesmo co Vigo 2015, nun duelo emocionante que se saldou en empate e que se decidiu nos lanzamentos de penalti. Gracias a este título, os pequenos representarán os intereses galegos e ferroláns no vindeiro Campeonato de España de Clubes, que terá lugar do 6 ao 8 de xuño en Alicante. Así que cun futuro económico ni moito menos resolto, pero sí cun balón de oxíxeno importante, só queda pensar nas próximas citas para as diferentes categorías, con especial atención ao partido de volta do primeiro equipo, en lograr o dereito do ascenso e despois ver se é viable subir, se hai máis apoio, se pode ser. Veremos. O inmediato, defender a renta obtida e dar outra alegría ao deporte da cidade. Non podía faltar por aquí hoxe Javier Gómez Noia, que novo campeón de Europa. De que? De triatlón, pero dunha modalidade diferente, o triatlón de media distancia. Non se enganen polo nome, é un triatlón máis duro, con distancias máis grandes as habituais. O Ferrolán debutaba nesta modalidade e o fixo, como el sabe, do mellor xeito posible. Javier Gómez Noia chegou a ese punto da súa carreira deportiva onde conseguiu case todo. Por iso, o ferrolán, sen descuidar os obxectivos principais, busca novos retos que lle permitan disfrutar aínda máis do triatlón. A pasada tempada pechaba en Hawái, onde no seu debut do triatlón cross conseguía proclamarse campeón do mundo no Xterra. No arranque deste curso, o ferrolán pensou noutro desafío, estrearse nun triatlón de media distancia. Non se enganen polo nome, é unha proba cun aumento sensible das distancias olímpicas ás que está acostumado. Pasou do quilómetro e medio a nado, 40 en bici e 10 de carreira a pé, a 2 km a nado, 90 sobre a bicicleta e 21 correndo. Unha proba de moita máis resistencia e onde os nomes ilustres do pelotón son outros. Para probar nesta distancia, Gómez Noia escolleu o Challenge Barcelona, o campeonato de Europa que se disputou en Calella. E Javi debutou como debuta el, con triunfo e título continental, tras parar o crono en 4 horas, 5 minutos e 7 segundos, tras un percorrido duro que soubo domar con autoridade. O guión que o triatleta local quería se cumpriu. Se atopou cómodo na auga e seguiu o ritmo do danés Toft, que levou o peso e a orientación. Ambos saíron en cabeza a primeira transición e se lanzaron a coller a bicicleta. Entre daneses transcorreron os 90 km sobre as dúas rodas cun Gómez Noia tranquilo, sabedor de que de chegar así a carreira tiña todo de cara. Incluso se permitiu o luxo de aumentar o ritmo nos intres finais e chegar á segunda transición con medio minuto de renta sobre os seus perseguidores. Aí o ferrolán puxo o ritmo de cruceiro e fixo a media maratón os 21 km nunha hora e 11 minutos. Enseguida, esa velocidade lle serviu para distanciarse de calquera perigo e só mirar cada liña de meta. Cruzou primeiro, diante do numeroso público que lle recibiu cunha ovación á altura da fazaña. Por detrás, unha parella de daneses, Jensen e Toft, se colgaron a prata e o bronce para acompañar no podium o noso campeón, que engade outro título ao seu palmarés e outra liña ao seu currículum deportivo, que vai acumulando éxito tras éxito. E máis, tamén España reinou na clasificación por equipos, redondeando a festa dos anfitrións.
O rematar este europeo de Calella, Gómez Noia afirmou que cada ano quere seguir facendo algunha incursión na media distancia. Será nas semanas entre as series mundiais, obxectivo principal do ano. Esta prova serviu como preparación para a vindeira cita do Campeonato do Mundo que será en Madrid, na Casa de Campo, no primeiro fin de semana de xuño. Serán outras distancias e outros rivais, cos irmás Brownlee á cabeza. O departamental está inmerso na loita por o triple entorchado mundial. Pero mentres, continúa a demostrar que unha lenda do triatlón e dá igual con que modalidade se atreva. Miramos agora cara ao atletismo porque foi esta unha fin de semana intensa para os nosos representantes. Disputouse a segunda xornada do campeonato de clubes nacional. Ali xa saben, temos o Ría Ferrol femenino na máxima categoría e o Aflelu Narón no seguinte peldaño, neste caso en categoría masculina. Obxectivos máis ou menos conseguidos. Elas terán que loitar pola permanencia na élite na terceira definitiva xornada. Eles, gracias ao gran traballo, loitarán por ascender. Segunda xornada do Campeonato de España de Clubes, data onde se decide quen loita polo título ou ascenso e quen pola permanencia na terceira xornada. Iso é o que se xogaron o Ría Ferrol femenino e o Aflelu Narón masculino. Empezamos na élite, coas rapazas. Xa informamos que foi imposible que esta segunda xornada se disputase en Ferrol como se solicitou. Como os clubes cataláns mandan, Barcelona foi o escenario, co equipo blaugrana como anfitrión, o Cataluña, o Ría e o Benacantil alicantino. Ese foi o orde que se repetiu na clasificación xeral. Non estiveron lonxe as ferrolás do segundo posto, pero chegaron ata onde puideron. Sumaron un total de 125 puntos e medio. Entre as actuacións individuais, o máis salientable, 2 ouros, 3 pratas e 8 bronces. O capítulo de victoria abriu Leticia Fernández nos 1500. Outro ouro foi para Cristina Ferrandiz nos 100 metros lisos. Ela foi a gran protagonista nas filas ferrolás, xa que tamén alzouse cunha prata no doble hectómetro. As outras segundas prazas asacadaron a xoven Claudia Rojo nos 400 balados, Lidia Parada en lanzamento de xabalina. Mulleres como Candela Díaz, Estefanía Guillena ou Gloria García subiron o terceiro caixón do podio. Acaba de ocorrer, pero iso xa é pasado. Agora as nosas pensan na terceira definitiva xornada. Os 8 mellores clubes loitarán polo título e os 8 restantes, entre eles o Ría, o farán por evitar os 2 postos de descenso. En teoría hai equipos peores, iso se demostrou sin ir máis lonxe nestas 2 primeiras datas. Non deberían ter problemas nosas para garantir a súa permanencia nesta división de honra e disfrutar un ano máis da máxima categoría, o que iso supón, deportiva e económicamente. Un obxectivo casi obrigado que o vindeiro 8 de xuño, en sede aínda por confirmar, queren lograr como sexa. Con máis expectativas saltaron a pista os homes do Aflelu Narón na primeira división, a segunda categoría en importancia. A súa grande actuación na estrea lles permitía soñar con meterse entre o grupo que loitará na terceira xornada polo ascenso. Viaxaron ata Huesca, onde se viron as caras co Zoiti Ostense, o Condi de Elche e a Universidade do País Vasco. As baixas dos naroneses foron sensibles e lle restou potencial, pero aínda así deixaron outra gran faena. Outro segundo posto só por detrás dos de Euskadi e a confirmación de 2 cousas, que xa teñen a permanencia garantida e que en xuño loitarán incluso polo ascenso á división de honra. Traballo grupal sobresaínte onde destacaron o dobrete de Mauro Triana e Adrián López nos 200 metros ou os ouros de Denis Galán nos 110 balados e Jorge Castaño Martelo. David González, Miguel Ángel Durán e un par de bronces no relevos engadiron valiosos puntos. Puntos que fan que o gran obxectivo do curso para os naroneses este cumprido. Agora a disfrutar do premio e a dalo todo para pelexar por un ascenso difícil, está claro, pero moi ilusionante para unha escadra que está a disfrutar dun gran 2013. Pois ata aquí chegou esta nova edición de Minutos de Xogo, xe luns día 20 de maio. Nos, como saben, voltamos ao venres para falar de todo o sucedido esta semana deportiva, mirando xa cara outra importante, importantísima fin de semana se falamos en clave de ascenso para os nosos equipos. Iso sí, lles deixamos falando do outro asunto, dunha actividade que tivo lugar no pabillón do Colexio de Sanxán, sábado e domingo. Foi a fase de ascenso á Primeira Nacional de Tenis de Mesa, con equipos de Andalucía, de Cataluña, de Madrid, de diferentes puntos de España e un dos nosos, o Clube de Tenis Sanxán, que buscaba ese ascenso como anfitrión e que gracias ao seu traballo o conseguiu, demostrando a súa calidade o bo traballo que leva nestes 4 anos de existencia. Con esas imaxes desdeixamos, citándonos para o venres, nada máis, que pasen unha feliz noite. Adeus.